Vámolo mirar, vámolo ler tamén. Entonces, obvio eso, porque vamos a ler. Pero vos quero dicir que xa no ano 32 este tío empezou a mover fíos. E despois, vamos a darlle paso a Reixinho. Mira, a fotografía é esta que está aquí, a ver si pasa por aí. Vou pasando. É esta por aí, é esta que hai aquí. Aínda que aí vaise mirar outra fotografía cando casa en Bouzas a Paulino Freire. Ten outra carpeta, non? No. Está noutra carpeta, non? No, está nesa misma. No final dos textos. Está nesa misma. A outra carpeta Aí está, aí está. Aí está. Sí, está. Está na mesma carpeta, pero está noutro texto. Sí, claro, é que tuve que ir pasando sobre todo o que falache, tuve que ir tirando variando. Vale. A ver se amplío un pouco. Pois a ver se amplías. Entonces a ver quen lee esto. Lees, Teresa. Ai, non. Bueno, Ah, sí. lei Ah, venga. Este é o tal personaje Reixiño. Eh? Entonces, vas a ler a partir de aquí. Hai que ler algo máis dunha páxina, eh? Eh? Porque se non, non entendemos ben quen é toda esta tropa. Mira, eu teño todo señalado, o ves aquí? Un punto destos por Desde la participación. Sí. La participación directa de algunos clérigos en la represión se recoge en diversos testimonios. Sacerdotes que participaron activamente en las sanguinarias operaciones de represalia, como el párroco José Toubes Pego, en A Coruña, los arciprestes de Ordes y Cee, los párrocos de Culleredo, Zas, Cerdedo, el de Vilameán en Tomiño, el de Moreira en Ponteareas o el ecónomo de Seixalbo en Ourense. Entre los más aplicados en extender la dosis del odio se encontraba el sacerdote Emilio Álvarez Martínez, que en Vigo dirigió una escuadra de falangistas encargada de la represión en toda la comarca. Su trayectoria vital es un claro exponente de la síntesis entre mentalidad integrista y violencia fascista. Nacido en la parroquia de Santa María de Vigo hace 51 años, Emilio Álvarez recibió su formación inicial en el seminario de Tui, pero finalizó sus estudios alcanzando el grado de doctor en teología por el Seminario Central de Santiago de Compostela. Tras su ordenación, regresó a su ciudad natal, donde ejerció como coadjutor de la parroquia de Santiago el Mayor, la más importante de la ciudad. En esos primeros años sirvió también como capellán de las Hijas de la Caridad y del asilo Las Hermanitas Pobres. En 1914, el gallego Francisco Javier Vales Faílde, vicario general de Madrid, promovió su destino en la corte, donde se convirtió en predicador supernumerario de la Capilla Real. En 1918, con tan solo 33 años, Emilio Álvarez fue nombrado capellán de honor del rey Alfonso XIII y recibió el título honorífico de camarero secreto supernumerario del Papa Benedicto XV. Sin embargo, su brillante trayectoria en el escalafón eclesiástico se vio truncada en 1920, cuando perdió el beneplácito del monarca y regresó a Vigo para ocuparse de la recién fundada parroquia de San Francisco, asentada en plena barriada obrera. Allí fundaría la Asociación de la Visita Antoniana, implicándose en la acción benéfica entre las familias de pescadores. En 1924, cuando el piadoso católico Adolfo Gregorio Espino ocupó la alcaldía de la ciudad olívica, Emilio Álvarez, apodado ya Reixiño, ostentaría el cargo de inspector de beneficencia municipal y en 1926 se convirtió en profesor titular de Religión y Moral en el recién fundado Instituto de Enseñanzas Medias de la ciudad. Sí, hai que lerlo hasta abaixo. Sí. Sin abandonar sus múltiples ocupaciones en Vigo, sus privilegiadas relaciones con el vicario de Ourense, Diego Bugallo Pita, le permitirían en 1929 convertirse además en párroco titular de San Paio de Ventosela. La proclamación de la República supuso para este sacerdote, como para muchos otros, no solo la quiebra de sus cuidadas relaciones con la corte, sino la destitución forzosa de todos sus cargos públicos en los organismos benéficos y educativos. Su protagonismo público se concentró así desde diciembre de 1932 en la fundación de la agrupación benéfica cultural Martín Códax, que aglutinó a muchos de los jóvenes católicos de Vigo proclives a los postulados más tradicionalistas. En febrero de 1935, esta organización consolidó su presencia con una publicación mensual y su activa participación en las emisiones de la recién fundada Radio Vigo. La asociación se declaraba oficialmente como apolítica y aconfesional, pero se inclinaba muy favorablemente hacia las propuestas ideológicas de Calvo Sotelo. En septiembre de 1936, todos sus dirigentes, como Emilio Torrado Lima, su presidente José Vázquez Fernández, Manuel Campos Gómez, Germán Otero Moratinos y Jesús Villot Vidal, declararon con orgullo su integración en los órganos directivos de Falange. Vale. Le o que está aí debaixo do texto. El sacerdote Emilio Álvarez Martínez, apodado Reixiño, alma mater de la agrupación Martín Códax en la ciudad de Vigo, apoyó decisivamente las medidas represivas llevadas a cabo en la ciudad. Estes últimos que Pepe Vázquez e estes eran os directivos de Radio Vigo, da fundación de Radio Vigo. Entonces estes declaráronse falangistas, eran hai, vamos a ver, hai un libro de Amoedo que trae unha base de datos dos falangistas da provincia de Pontevedra e aí están todos. Reixiño dice, vieja guardia, igual que o cura de Bouzas, Fernández Parada, falangistas de la vieja guardia. O sea, non era xa que como pasaban por alí despois, porque como se ve no ano 32, Reixiño xa empezou a montar algo, porque o grupo este Martín Códax foi o fermento de todos aqueles pistoleros que hubo en Vigo. Todos aqueles chavales que despois chegaban ao casino e dicían: traigo las botas llenas de sangre roja. E outro que dicía: me duele el dedo de tanto tirar por el gatillo. E cousas destas. Saliron dese fermento, que é algo aínda que ningún historiador entrou en esa, non sei se haberá en archivo, pero casi seguro que sí, nalgún lado hai, porque aí teñen que estar todos aqueles fillos dos señoritos de Vigo. Todos, bueno, todos os que estuveron aí, que eran prácticamente todos os das familias, porque miras nos libros estos listados de Falange, casi todos eran falangistas, o sea, todos. Entendo que moitos deles, por exemplo, Fadrique, que Eugenio Fadrique foi despois un igual que Alfajeme, foron xente que apoiaron as viúdas, que lle deron traballo, que miraron o mundo de outra maneira, pero eran falangistas. A presión do momento, había uns que eran de corazón e outros que iban a rastro, no? E o que se miraron foi despois nos comportamentos. Bien, o cura de Bouzas, Fernández Parada. Que tes por aí? A foto do militar arrodillado besándolle. Bueno, esta fotografía, eu cando a vexo, vexo nunha telelupa, non? Nunha telelupa. E cando a... Iso eu xa conocía, pero o mirala así de golpe dá repugnancia. Sí. Como coño é posible? Isto xa te de Chini deixara o cargo de esta Antonioni. Pero mirar a un home que ademais cunha graduación, non sei, ten gorra de plato, non era un soldado raso. Axeonllado diante, bicando, e o outro, con todo o anel. Quen é o crego, quen é? O crego Antonioni. Antonioni é O nuncio. É o nuncio de su santidad. Sí. E o outro é un coronel. Este foi outro coronel. Este nuncio foi o que sustituíu a Tedeschini. Que Tedeschini, hai cousas deles que, por exemplo, Tedeschini apoiou a Vidal y Barraquer. Non se sabe, eu non teño moi claro a vida de Tedeschini. Bueno, Fernández Parada foi un tipo, un padre Comesaña, hai dúas fotografías del aí, hai unha que está coas medallas, cos entorchados, non? E hai outra que está unha vez que viu da guerra, de permiso, o que fora, el debía de ir e vir cando quería, que está con todos os de Bouzas, porque. O padre Comesaña viñalle de que el era de Crecente e viu a parroquia de San Andrés de Comesaña. En Bouzas estaba un cura, don Camilo, que era, ti conoces a don Camilo, no? Sí, que conocín a don José Parada. No, Parada, no, Parada e tal, pero don Don José Camilo Parada. estaba. Ti non conoceche a don Camilo entón? No, Camilo no, pero a don José Camilo Parada era sí un fillo de Bouzas, era cura de Bouzas, pero claro, para traer para os armadores e todo aquilo, para traer unha figura para que, pois mandaron a don Camilo pa San Andrés. Sí. Que foi un cura de almas, de almas e corpos, no? Mentras que o outro era o pistolero. Don José Parada reconocido. Perdón, don José Parada pediu destino para a Bouzas e pediullo ao general Aranda. Claro. Pa que llo destinara pa Bouzas porque o Comesaña, o padre Comesaña, don José Parada, foi ao frente voluntariamente á primeira línea a Asturias, a matar rosos. Sí. Era o que quería el. Sí. Por venganza, porque unhos rapaces de Partido Comunista ou de Partido non sei que, lle queimaran en unhos muebles aí na parroquia de San Andrés de Comesaña. El colleu tanta rabia digamos, á esquerda, que el mismo se ofrecía voluntario pa ir ao frente a Asturias e loitar contra os Evaristo, era fascista. Era fascista. E máis, foi coronel de aquí, claro. no cuartel de Barreiro. Con un poder absoluto. Ah, absoluto en Bouzas. E despois de matar, pois entonces era.